Boas, benvidos a Pulso Activo. Eu son Edi, o teu adestrador. E hoxe imos facer unha rutina sinxela pero efectiva. Ti marca o ritmo e eu acompáñate. Comezamos. Benvidos unha mañá máis aquí a Pulso Activo. Como sempre, moi ben acompañado. Como estamos, rapaces? Moi ben. Ganiñas de comezar, verdad? Eu non sei se todo o mundo ama o reggaetón ou non, pero moita xente sí. Eu odio directamente. Non me gusta as letras, sobre todo. Pois o fútbol. O fútbol gustalle a moitísima xente e a mí non me gusta nada. Nunca vi un partido de fútbol na vida. Imos a locomobilidade articular, pescozo a un lado e a outro movendo aí a cabeza. Movimentos curtos, suaves. Arriba e abaixo. Seguimos a mover o pescozo. Despaciño, controlado. Imos cos sombreiros. Edi, que vas deixar? Tu pé ahora ou vas teñir o pelo? Como é o rollo? Que o estás deixando moi largo. Mira, que gustaríame deixar o pelo bastante longo, pero o proceso de deixalo longo non me vai gustar moito, porque en canto empeza a crecerme polos lados xa xenérame un pouco de toque. Cambiamos e o de poñerlle tinte, pois estuve a piques de facelo cando estaba no reality, pero dixeronme que non o fixera. Ben que fixen non facelo porque unha vez que o faz, máis na cintura, fastidiache bastante o cuero cabelludo, non? E o pelo, non? Gustaríame así un color destes como se fora rubio, pero non rubio pollo, senón como blanco, platino. Sí, pero sobre todo para o verán. Pero vai ser que non, quedo así co peliño. Teño que cuidalo, que xa fixen as trenzas e... Non, é caro che costou a parte. É caro che costou. Me costou o seu. Cambiamos. E ti? Eu que? Se tiñeste o pelo. No, eu sempre levo rapado polos lados tamén porque pícame a cabeza se o deixo medrar. E xa, despois teño o pelo así medio encrespado. Entonces, teño corto sempre. Deixaste algunha vez así media melena ou algo? No, que va. Xuntamos pernas. A min gustame así o corte italiano. Sí, como media melena. Rollo Jack no Titanic. Non. Rollo, a ver como che digo eu. Pirlo. É un xogador de fútbol, non creo que sepas quen é. É como unha melena, media melena. Cambio. O fútbol. Pero bueno, é que todo depende tamén da calidade do pelo, de eu que sei cantas cosas. É o que che vai a millor. É que tú tens o pelo ondulado. Si, se eu deixo longo queda ondulado. Vai ser máis cucurellas que... Vai ser máis cucurellas que non. Non, así, eso esa é como afro, non, rizo. Non, así non me gusta. Hacia adentro. E tú non me teñicho pelo algunha vez? Tenguino moitas veces. De que cor? Cambiamos. Vermello, loiro, violeta, pouquiño rosa, Pégache. laranxa... Pégache. Pégame. Negro. Hai que ser atrevidos. A clase de hoxe é de core e de lumbar, vale? Entón, o único que imos necesitar é a esteira. Collemos a esteira e comezamos. Pois que non me gusta moito os burritos calientes e todo eso non me vai. Gústame máis a comida máis sana daqui, con produtos da terra e bo produto, que digo eu. As ostras. A xente di que lle gusta, están buenísimas, e que non sei que, tampouco. O fútbol non me gusta nada. Penso que é aburridísimo. Aí faga frío, faga sol... Aburridísimo. Moi ben, imos traballar na esteira, imos comezar co quecemento. E o que imos facer é co brazo estendido, paso por debaixo e abro aí. Facemos unha torsión 5 veces. 4 e 5. Cambiamos ahora de lado, mesmo exercicio, gañando un poquinho de mobilidade. 4 e 5. Seguinte exercicio, imos colocar aí para facer o gato can. Giramos o fronte e
y damos cara a umbigo. Ahí. Dando movilidad a la columna. Muy bien. 30 segundiños. Empuxando esas vértebras cara ao teito. 2, 1. Vale. E agora, na posición na que estamos en cuadrupedia, imos intercambiar cuadrupedia e pirámide, vale? E así finalizamos o crecemento. Elevamos xeonllos e agora talóns cara ao chan. Aí, seguimos movendo o corpiño pouco a pouco, activando para a sesión de hoxe. E como ben dixen antes, imos traballar core e lumbar. Tres, 2, 1, vale. Vamos a ver, hai moita xente que lle gusta estar en locales públicos ou en festas en que hai moita xente, a min eso agóbiame. Prefiro os círculos máis recortadinos, máis pequenos. Veña, imos co primeiro exercicio, imos deitar boca arriba e imos facer aí como a V, vale? Imos intercambiar brazo e perna contraria. Estiramos brazos atrás, estiramos pernas e vou dirixir a man, a perna contraria e vou intercambiar. Collo aire e exhalo. Moi ben. Ai, eu estou non facendo fatal. Brazos atrás, Estrella. Van 6. Veña, estamos rematando esta primeira serie. E última. Vale, moi ben. Relaxo uns segundiños. Que me desconcentrei porque estaba baixo mínimos de enerxía e empecé cos xeonllos doblados e despois dinme conta de que non era así, de que tiña que ter as pernas estiradas. Movemos a cabeciña cara aos lados. En breves imos comezar ca segunda serie. A segunda tempada da serie. Cando ten éxito a primeira, fan a segunda, a terceira, a cuarta. Sí, pero sempre din que a segunda non é tan boa como a primeira, non? Eu digo que eso é, cando teñen éxito queren estirala, estirala, estirala. Collemos aire e imos aló. Sigue contando, Estrella, si eres capaz. É como se lle botas auga ao caldo pa 20. Non, despois non sabe nada. E van perdendo. Sí, eso é verdade. Hai veces que hai que saber retirarse, verdade? Sí, eralles mellor cortar e quedar no alto. Sí, Por ben podías cortar a uva e non vexo que a cortes. porque non ten efectos así. Ata o final. Uá, como tira. Pois sí que costa. Algo quere, algo lle costa. Eu estou fantástica así, Veña, dúas máis a cada lado. Mima, unha máis. Última a cada lado. Ai, Vale, moi ben. Bueno, xa activamos o corpiño, xa estábamos aí... Sí, o exercicio da V salíame mellor cos brazos para diante. Dixen, a ver se non se decata, pero está aí atento. E dixenme, botas para atrás. Que de feito tamén colles pulo e che ben, pero despois hai que facer as cosas como manda quen sabe. Entón, fíxeno ben. Agora, imos co seguinte exercicio. Vou pasar desta posición de inicio as mans encima dos xeonllos, zona lumbar apoiada. Se me costa moito teño problemas cervicais, cabeza apoiada, tamén o podo facer. Agora, estou nesta posición e exhalo. Estiro brazos e pernas e volvo a posición de inicio. Fago 10 repeticións, 2, 3, mantendo sempre zona lumbar en contacto casteira. 5, 6, brazos e pernas en diagonal ao chan.
8, 9 e 10. Veña, golpeamos o abdome, movemos a cabeciña cara aos lados, damos unha pequena masaxe zona da barriguiña. E quédanos outra serie deste exercicio. Imos aló, comenzamos a posición de inicio, pernas flexionadas, 90 grados, e imos aló, vai. E última. Vale. Esta clase de abdominais foi moi intensa, moito. Penso que se lle foi un pouco aí a onda o profe. Sí, a min costoume moito, non sei a meus compañeiros, pero a min costoume. Moi ben. Agora, imos colocarnos nesta posición cas pernas un pouquiño no alto, se nos costa moito así, cas pernas, cos pés no chan. O que imos facer é ao lado e outro, vale? Son xiros rusos. Vamos 10 a cada lado, xirando o tronco, mantendo as pernas na posición de inicio, aí se mover, imos cara ao ladiño e cara ao outro. Se nos costa moito así, cos pés no chan. Vale, Estrella? Eu vou intentar facer. Veña, levamos o tronco un poquinho cara atrás, aí onde empece xa a traballar a zona do abdomen, e aí comezamos a xirar. Última a cada lado. Vale. Pois saleume. Ai. Recollemos. Bueno, e os xiros rusos tiraron moito, así polas costas eso, pero funos facendo sin me caer. Si, estou contenta con eles. Ben, xa temos feito outras veces, pero pasando os pés pola botella, estuvo ben. Volvemos a posición de antes. Veña, pernas en alto, flexionadas, e imos a un lado e a outro. Xirando o tronco. Oito, 9 e 10. Moi ben. Os xiros rusos ben, sí, porque ao final o que estás facendo é un pouco o que facemos, a veces facémolo con haltere, outras veces facémolo así só, bueno, ben, sí, sen problema. Agora imos facer 30 segundiños de táboa inversa. Colocamos as mans debaixo dos ombreiros, os dedos miran cara ao lombo. Estiro pernas, se me costa moito que as pernas tiradas, verdad, Estrella? Pernas flexionadas, plantas dos pés no chan e levo cadera. Collemos aire, mantendo o corpo ben estiradiño e arriba preto, glúteos en liña recta aí. En diagonal o chan. Moi ben. Un poquinho máis arriba seco. Aí, perfecto, Noemi. Moi ben, Raquel. Anxo un poquinho máis. Aí, aí, aí. Moi ben, Estrella. Apreta un poquinho glúteos, apreta. Apreto. Apreta aí. Tan apretados, aunque non se ve. Manteño, manteño, manteño. 3, 2, 1. Genial. Veña, imos cambiar de posición. Imos colocarnos boca abaixo. Porque imos co escalador. Ai, profe, está de core, viñeche está arriba, Chega un pouquiño, verdade? Bueno. Veña, colocamos as mans debaixo dos ombreiros, estiramos as pernas e comezamos aí levando xeonllos cara as mans. Cada un seu ritmo. Vixiamos que ese cun non este apuntando cara ao teito nin a pelve cara abaixo. Liña recta do corpo. Traballo de abdomen. 3, 2, 1. Vale. Relaxo atrás. Non teina demasiado potente a clase. No, eu penso que máis ou menos a clase foi igual que sempre, só que hoxe estuvemos máis calaos, entonces parece que foi máis intensa. Se estuvéramos ao conto, cambiaba. Imos seguir traballando abdomen en posición de táboa. Esta vez imos colocar os antebrazos, de acordo? Para darlle un descanso aos pulsos
Imos facer a táboa movendo as pernas, de acordo? Vou abrir e pechar, as dúas a vez. Entón, coloco, son 30 segundos de traballo. Cómodos debaixo dos sombreiros, estiro o corpo, colócome nesta posición e abro e pecho. Abro e pecho. Vale, 30 segundos. Ai, a mí non me sae. Pois fai, abre, pecha, vale? Vale. Non me sae. Eu termo así. Estira un poquinho o corpo, Raquel. Ai, non podo. O sombreiro, ánimo. Sigo. Bro, xa pasaron os 30 segundos. Non pasaron, non. Bueno. 3, 2, Panos. 1, vale. Relaxamos atrás. Estuvo ben eso, Estrella, vale. Bueno, a min eso de andar chimpando por aí saltando como as cabras como que non me vai. Encima, facer a táboa saltando, pois non me saliu. Entonces adapteina así unha cousa máis tranquila, pero que tamén tiran os músculos, Eso non quere decir que non se exercite o corpo. Seguinte exercicio. En cuadrupedia. O Superman, vale? O que imos facer é... Vou a elevar brazo dereito, perna esquerda. E vou manter aí en isométrico, de acordo? Colocámonos en cuadrupedia, mans debaixo dos sombreiros, xonllos separados a anchura das cadeiras. Vou levantar o brazo dereito e a perna esquerda. E tipo lo que sexa non va a Eu vou arrancar a nada. corrixir a postura, de acordo? Vale. 30 segundiños que comezan xa, arriba. Aí. Mantén, Raquel. Hai que manter, perdón. Sí. Moi ben. Embigo cara adentro. Moi ben. Noemi, un pelín máis a man carre... Aí, perfecto. Aí, moi ben, aguantamos. Estira un poquinho máis a pena, Raquel. Aí, moi ben, Estrella, ánimo. 3, 2, 1, vale, recollo atrás. Ai. Non ves, Noemi, que hoxe van de militar, teño que poñer un pouco serio. Non vale. Veña, quédanos outro brazo e outra perna. Collemos aire, colocámonos ben de inicio e arriba, elevo e manteño aí unha liña recta. Perfecto, moi ben. Sigo aí, facendo a respiración. Exhalo. Moi ben, Estrella, se pode levar un poquinho máis a man. Podes? No. Vale, perfecto, aí, onde chegues. Eu mando, pero Sí, non vai. xa sei. Moi ben, Anxo. Ánimo. Veña, últimos segundos. 3, 2, 1, vale. Recollemos atrás. E acabamos a clase por hoxe. Non acabas, pero estamos traballando moi ben e queda xa pouquiño, de Nos acordo? crunches, Os crunch parecen uns cereales, verdad? Sí. Nos crunchiños e listo. Ben, o seguinte exercicio non o fixemos ata agora. Vai ser en posición, como estamos, isométrico, elevando o xonllo, e agora o que vou facer é estiro a perna dereita e a man esquerda levo cara adiante e volvo, vale? E este movimento estiro, mantendo sempre, fixadevos, o pé sempre estamos dous pés en contacto co chan e as mans tamén, pero vou de coordinación, unha e outra, de acordo? 30 segundos de traballo. Comezamos cos xonllos arriba e perna dereita, man esquerda. Imos. Bueno, posición de inicio. A mí non me sae, vou facer a táboa. Non che sae, Estrella. Ponte en posición de cuadrupedia. Porque xa sei Posición o de que cuadrupedia, vale. E Yo ahora non sei é o que estou adiantar a man contraria á perna que estiras. Non, eso a teoría seima. Eso sei o que teño que facer, pero non me A sae. ver. Últimos segundiños. Que eu non sei o que teño que facer. Vale. Moi ben. Eso non me salía, por máis que o intentei, Moito tentei facelo, pero non houve maneira. Fatal tamén, a cuadrupedia estirando o brazo. Fatal, horroroso. Me desconcentrei, xa me descoordinei, non sabía pa onde tiña que poñer o brazo, só me funcionaba unha perna, o brazo non funciona... Non. Veña, colocámonos en posición de táboa. Imos 30 segundiños, manter a cadeira arriba, cómodo debaixo do ombreiro.
arriba, subimos e aguantamos esta posición. Aí. Repartimos ben o peso do corpo. Ánimo, quédanos este outro exercicio máis, Estamos acabando, estades traballando moi ben, sen protestar moito. Porque nin forza ten. Que moita enerxía vaise pola boca. Vale. Quédanos outro ladiño. Raquel, ti era este exercicio que che molestaba, non? Ajá. Vale. Sigues traballando oblicuos, como che dixen outro día. Ben, colocámonos. Cóbado debaixo do ombreiro. Así me gusta estrella, como apoiando o pé, a planta do pé. Collo aire e subo arriba. Mantemos. Aí repartindo ben o peso do corpo. Liña recta, alineados. Últimos segundiños. 3, 2, 1. Moi ben, quedamos deitados boca arriba para facer o último exercicio. Como dixo Noemi, quería uns crunch aí con leite, verdad? E o último exercicio xa fixemos outro día, pernas tiradas, pero fixémolo ca pelota no medio, sabedes? Pois é o mesmo, pero sen a pelota. Entón, coloco as pernas arriba, estiro brazos e acerco É algo as mans máis normal non che apetecía. as puntas dos pés. Non. Sempre o mesmo, aburre. 5, 6, 7, 8, 9 e última 10. Recollo, quedamos unha serie e pa casiña. Anda que Noemi ten cara de querer aí un extra, Estou ben, Cambiamos, non queres postre? Non, estou ben. Ben. Veña, imos ca última serie. Estiro brazos, estiro pernas, collo aire, arriba. E última. Vale, moi ben, estiro brazos, estiro pernas, pasamos tiramentos. Moi bo traballo. Sí, señor. Aguantamos aí, estirando. Agora imos facer estiramento que lle gusta tanto a Noemi, que é esa torsión. Levamos a perna dereita cara ao lado esquerdo, brazo dereito estirado, palma no chan, perna de abaixo estirada. Cambiamos de lado. Moi ben. Volvemos cara ao centro, despaciño. Colocámonos de pé. Veña, ánimo. Xa non queda nada, Arriba, a un lado. Cara ao outro. Voltamos ao centro, collendo aire, soltamos dentro da cintura. Deixo caer peso do corpo, xunto máis a un pé, manteño. Ao outro lado. Cara ao centro, vou subindo pouquiño a pouco. Moi bo traballo sen tiña. Moitísimas grazas por estar un día máis con nós aquí en Pulso Activo. Recordade manter o corpo en movimento, ainda que sexa un pouquiño cada día. O corpo e a mente agradezco. Eu son Edi, o vosso adestrador, e lembrade, mantede o pulso activo. Moi ben. Ai. Bo traballo.